A festa da Navalla da Guiño regresa despois de oito anos. Serviránse alrededor de mil racións e poderá degustarse este molusco en diversas opcións, dende a prancha ata a empanada. O 2015 foi o último ano no que se degustou a Navalla na festa que organizaba a Comisión de Festas da Guiño. Este ano recuperase esta celebración gastronómica que volverá a estar no calendario coa súa sétima edición, que enxerá deste sabroso molusco a parroquia guiñense o vindeiro 30 de xullo consideramos que pois, a navalla é un dos Bueno, é un dos mariscos máis importantes que se comercian en, en Aguiño, que se extraen en Aguiño. É fruto da colaboración co, tanto co Concello como coa cofradía, coa agrupación de mariscadores, eh, bueno, en general con un pouco con todo o mundo. Pois viñamos a celebrar a sétima edición da Festa da Navalla, que esperamos que sea útil para promocionar pois, este produto que, Tan, tan, tan boa calidad e tamén pois, para axudar a dinamizar un pouco a economía da parroquia e, en definitiva, darlle un pouco de, de vida. Unha festa da navalla que comezará ás 12 do mediodía na lonxa da guiño e na que se repartirán preto de mil racións. Temos un permiso da cofradía para, para o seu uso. E, todo será acompañado con pois, viño albariño, ribeiro, e, varias varios tipos. A plancha tamén temos empanada, eh, vamos a facer unha paella que dará para unhas dúas tantas racións. Todo o elo con, con navalla. E tamén agradeceu a colaboración do Concello de Ribeira para poder recuperar esta saltación da navalla que levaba oito anos en realizarse e que fora recuperada hai anos polo antigo presidente da Comisión, Julio Abraldés. Eh, se levaba uns anos retirado de, de facer as festas, pero eu estaba moi, moi interesado que se volvera a facer esta festa, porque cando eu estaba de presidente da Comisión de Festas, pois fomos nós quen empezou a facela, e sí que era unha pena, unha pena que esta festa se deixara de facer. Estou contentísimo, estou colaborando aquí cos chavales todo o que faga falta. Circos presos son superpopulares, máis barato non se pode, porque ainda así, a ver, super populares, viño a 5 euros e o viño bobo a 10, non, as navallas baratas tamén. A Concedería de Cultura en Funcións, María San Pedro, encabezou esta derradeira aparición da legislatura e destacou o traballo que está a desenvolver a Comisión de Festas da Guiño coa recuperación de diferentes festas como da navalla. A verdade é que eh, eu o dixen fai un ano cando se presentou a Comisión de Festas da Guiño, que para min era pois moi importante volver a contar con xente xoven que de ese relevo xeneracional que se estaba perdendo en moitos casos no que son as comisións das parroquias e as comisións de festas en xeral, porque ao final pois, eh, sabemos que é algo que en moitos casos pois, vai perdendo esa importancia e que ao final pois, eles foron capaces de facer un grupo un grupo traballador, un grupo implicado, un grupo fuerte que, que nos veu demostrando que non só se está dedicando, como decía Raúl, a facer as festas de, do Carmen, que é o seu deber, pero tamén é algo que fan por servicio ao seu pueblo, sino tamén eh, que están pois tratando de recuperar todas esas tradicións que se viñan facendo no, na parroquia da Guiño que en algún momento pois perderon esas tendencias. Como foi o caso da festa da Navalla que volverá a Guiño o vindeiro día 30 ás 12 da mañá.